este meme, solo había este meme. Ah, claro, vale, vale. Gracias, presidente. Nos non temos ningún problema en que se faciliten datos a cámara, faltaría máis. Este grupo é un solicitante habitual e que obtén sempre silencio de información por parte da Xunta de Galicia. Ainda que ímonos abster, porque a verdade é que tendo sido facilitado a través dos medios de comunicación esa información esta mañán, nos parece pouco respetuoso que hoxe se traia unha iniciativa para solicitarlo. Non é a primeira vez. E non resulta chamativa a forma de pedir esa información, porque como di a iniciativa, o 3 de decembro de 2014 debatimos esa proposta do Partido Popular sobre os datos do infarto, que daquela o señor Voceiro, o seu presidente, dicía que había que solicitar porque se acababa de celebrar un congreso da Asociación Española de Cardioloxía e que o documento resultante dicía, denunciaba a ausencia de criterios comuns nunha recollida sistemática de datos relacionados co infarto agudo de miocardio en Galicia. Chama bastante atención que tras implicar ao Parlamento na súa aprobación, a propia Xunta de Galicia, na orde de 11 de maio de 2015, pola que se crea o rexistro, non contemple que esa información se traslade ao Parlamento. Si contempla que se traslade ao IGE e a outros organismos, pero non ao Parlamento de Galicia. E teñan que vostedes pedir, a través de unha proposición non de lei, esta información. Con todo, porque non se explica na orde cal é o criterio, xa que vostede ten relación fluida coa Xunta de Galicia, podería aclararnos hoxe aquí cales son os criterios que se seguiron nese rexistro, porque solo se avala, ou perdón, se recolle os datos do infarto agudo de miocardio con elevación do ST e non o resto de patoloxía coronaria, porque se podería aproveitar para recoller outro tipo de datos. E, de paso, nos podería aclarar si cales son as funcións e que traballo fixo a Comisión de Control e Seguimento pois, deste rexistro e o Comité Científico que veñen descritos na Instrucción 2/15 do 15 de maio que estipula pois, como as veces mesmo que se teñen que reunir o ano, non? A cantidad de veces e para que sirven, pero non sabemos que traballo fixeron durante este tempo. Chama atención que no debate do día 3 de decembro de 2014 o voceiro do Partido Popular dicía que entre os datos que eran importantes e que había que proporcionar estaba a calidade pues, nos traslados, o tempo de desprazamento ou a atención ao infarto agudo de miocardio nos centros privados. E chama atención porque na orde do 11 de maio deixa claro que o rexistro só vai ser obrigatorio para os centros do Servizo Galego de Saúde, para Povisa polo seu concerto singular e para o 061. Gustaríanos que se nos explicase por que se renunciou a que os centros privados aporten esa mesma información que teñen que aportar os públicos, aínda que só fose, pois, digamos, ata que hai unha derivación, porque é posible que en algúns centros privados non traten a patoloxía aguda coronaria, non? Por outra banda, a Instrucción 2/15 define cales son os ítems estatísticos e entre eles fixa, pois, por exemplo, o concello de residencia ou a situación do servizo sanitario. Eu pregúntonos se nos mandan tamén os quilómetros de distancia xa que fixa eses dous ítems se podería calcular e proporcionarnos os datos, fundamentalmente para que non teñamos que leelo pola prensa, pois como xa sucede pois, polos datos que están saindo de a comparecencia desta mañá. Eu teño que lembrar que este debate deuse pues, precisamente no marco do trámite desa deturpada iniciativa de legislativa popular que pretendía garantir os servicios de hemodinámica e radioterapia pues, para a provincia de Lugo, pero tamén para Ourense, non? E o Partido Popular, despois de retrasar o debate da mesma, pois justificouse dicindo que necesitaba datos, pois, digamos, máis fiables acerca, pois, neste caso, da incidencia e das características da atención ao infarto en Galicia, cando xa tiña, digamos, prometido que iba a implantar este servizo, alo menos dende 2011, que foi cando se inaugurou o Hospital de Lugo. É dicir, en 2011 prometeu-no e en 2014, acordouse de que non tiña datos suficientes. Incluso despois de que rematase o plazo para presentar emendas ao proxecto, perdón, a ILP, que xa era nese momento proposición de lei.
E, polo tanto, hai que enmarcalo nese contexto porque a súa deturpación incluía o feito de que ata non tiñan a obrigatoriedade de implantar ningún destes servizos ata 18 meses despois de terse aprobado ou ter entrado en vigor a nova lei. Polo tanto, este goberno non vai ter obrigatoriedade con estes datos de implantar absolutamente ningún tipo de servizo porque nos vamos a finais de 2016, moito despois de que se teñan producido, esperemos, as eleccións en Galicia. Non temos aínda os datos oficiais, e remato xa, pero sí que temos algúns datos que nos traslada a prensa e que me parece chamativo que diga vostede que non hai moita diferencia porque se nos informa que os habitantes de Lugo teñen unha demora de 82 minutos na atención sobre os de Compostela. E, polo tanto, falaremos máis veces nesta Cámara destes asuntos. Gracias.